Remata agosto e con él un dos meses nos que a xente permite máis excesos na saúde. A bebida e a alimentación descoidada son os dous peores hábitos durante as vacacións. Por todos é sabido que o verán trae consigo o descoido dos hábitos de vida saudables. A comida e o alcohol son dous dos protagonistas da época estival onde a saúde e as básculas se resinten. O bo tempo, as terrazas e as vacacións son os factores que a xente ve como culpables deste descoido na saúde. Eu penso que sí, que un pouco que nos relajamos, sobre todo cas cañiñas. Bueno, puede, porque nos vamos máis de tapas e comemos a lo mejor máis pecadito frito. E puede que sí, que nos descuidemos un pouco. Lo bueno é a playa, ¿no? Que é máis saludable, pero o agua está moi fría. Penso que sí, ¿no? Penso que todo o mundo se sobrepasa un pouco. Si vas afora ou quedas por aquí, tapeas. Despois, como non te coides, sabes. Por iso, setembro é un mes no que parte da poboación marca como inicio de rutinas saludables. Son varios os motivos desta escolla. A fin das vacacións e a volta ao traballo, a mala forma física despois do tempo de descanso ou a preparación para a época do Nadal. Bueno, eu penso que sí que é máis saludable un pouco baixar o ritmo, comer de outra maneira e beber de outra maneira. Sí. E o descanso incluso. Sí, es un poquito más relajante porque dices, bueno, viene un poquito también así como hoy, que el día está un poquito más fresquito y dices, pues me relajo y me quedo en casa. En un mes no te pasa todo, ¿no? Porque todo el mundo coge unos 3 o 4 kilos, ¿no? Verán. Pasa como en las Navidades, ¿entendes? Yo pienso que los que tenemos cierta edad, ya ves, ni gimnasio, ni un dos meses, ni dos, ¿eh? Precisamente, o Nadal é o outro momento do ano no que máis excesos permitimos. As comidas, ceas e a inxesta de alcohol, unha rutina semellante á do verán, fan que o inicio do ano novo sexa unha nova partida. Pois sí, hai que ir preparando para esa época, que sempre hai algún exceso. El caso que en Navidad, en outubro, ya empiezan los polvorones e perjudican mucho a la salud.